E tal día como hoxe, en 1906, inaugurábase oficialmente a Real Academia Galega. Constituírase antes en setembro de 1905, así que adiantámonos un pouco o 120 aniversario oficial para coñecelo, seu traballo en defensa da nosa cultura e a nosa lingua. Son os fundadores da primeira institución galega concibida dende a sociedade civil arredor da lingua e a cultura do país. 120 anos despois da súa constitución, a Real Academia Galega encárgase de manter o patrimonio do pasado cun arquivo único e de garantir o presente e o futuro do idioma, que preocupa. En que temos unha mocidade, unha xente nova, en que o galego é absolutamente minoritario, en que, por tanto, na situación realmente crítica. Así que dirixen boa parte dos esforzos a atraer eses falantes novos. Axudan as ferramentas en liña como o dicionario con 100.000 consultas diarias ou o portal das palabras con xogos e certames como da palabra do ano. Ten unha acollida extraordinaria porque dá lugar a que acadase un debate público, sobre todo nas redes, sobre palabras galegas, sobre palabras que tiveron moita de circulación, que significan moito nese ano. Tamén unha maneira de poñer o foco sobre a necesidade de medios en galego, de medios de comunicación en galego. Como os medios de comunicación poñen en circulación a lingua. Cantareira, Cibercarracho, Comadre, Tanxugueiras e Nós foron as gañadoras dos últimos 5 anos. Para este, buscamos candidatas na rúa. Palabra do ano con clave. Xenocidio, por motivos evidentes. Simos un pouco local, penso que Lume. Orballo, sin duda. A palabra de 2025 pechará este ano na Academia. Co ano novo, pro 120 aniversario oficial, anuncian o Dicionario Galego-Castelán en liña e a volta á súa sede na que fora a casa de Emilia Pardo Bazán, hoxe en obras.